Ás veces as persoas tomamos así con un pouquiño de agrado a desaparición de certos insectos porque poden parecer molestos, non? De alguna maneira, pero certo é que a súa desaparición é unha moi mala noticia tanto para nós como para o medio ambiente, non? Sí, sobre todo no verán, non? Seguro que moitas veces máis dun nos levantamos pola noite dicindo estes insectos poderíanse ir por aí, non? Pero é certo que a súa función nos ecosistemas é moi importante, forman parte dunha base das cadenas tróficas, dos alimentos de outros animais, da biodiversidade, e, bueno, teñen moitas outras funcións, non? Funcións de polinización, de control natural, incluso de pragas. Claro, a vida tal e como entendemos podería non ser a mesma sen eles e por iso é esencial protexelos, non? Como, por exemplo, neste hotel de insectos. Así é, nos fixemos este proxectiño, pequeno, pero é moi chulo, non? Moi bonito, que é un hotel de insectos, curioso así xa o nome, non? Hai diferentes tipos de materiais, normalmente suelen ser de madeira, incluso de cana, pero tamén temos pues, neste caso, ladrillos, non? Carla, por que están desaparecendo cada vez máis os insectos, os bichiños minúsculos, podemos dicir? Moitas veces utilizar un monocultivo nos dá moitas máis doenzas, máis pragas, aparecen máis e estamos utilizando moitos máis pesticidas. Esos pesticidas, claro, non son selectivos para a praga que está provocando dano no cultivo, sino que suelen atacar a outros insectos a maiores. Sería moi interesante boas prácticas cos cultivos. Por exemplo, en vez de ter un monocultivo, ter pois un policultivo. Outra maneira, con usos de preventivos, moitas veces purín de ortigas, utilizar especies tamén que son aromáticas e mediciñais. Dependendo do seu tamaño e da súa xerarquía, pues van colocando naqueles cavidades que mellor encontren o seu nicho, por decirlo de alguna maneira. Como huevos, larvas e demais que nos indican esa presencia de insectos. Ademais, se as arañas están aquí, é interesante porque elas van a polos insectos. O que lle interesa é facer esas telas de araña para que caian aí sus víctimas, o que se vai a alimentar. Non é unha cosa pequena, o sea, chama atención. Entón, moitas veces, o que vai a favorecer é que moitas veces se pregunta a xente que é isto e podas falar dos insectos, da súa importancia, porque moitas veces, por moito que fales, si vas a hacer labrasas. O sea, es mejor que pregunten e digas, no, é super importante cuidar os nosos insectos e a nosa biodiversidade. A ver se convidamos, baixamos un pouco a cuota e non é tan cara a residencia. Vamos a intentar baixarlle a cuota para que veñan máis.